de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente do día de hoxe, previa ao pleno ordinario do mes de setembro. Señor secretario, temos quórum? Moi ben, moitas gracias. O primeiro punto, a acta anterior correspondente á ordinaria do 19 de xullo de 2018. Algúnha cousa que alegar, que aportar ou aprobámola por unanimidade? Moi ben, moitas gracias. Segundo punto, convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a Deputación de Ourense e o Concello dos Blancos para financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras do proxecto de mellora da capacidade de desaugadoiro do río Airoá nos Blancos, Ourense. Ahora nos explicará un pouco o señor secretario, pero que vexo un convenio a tres bandas, donde cofinancia o 50% a Confederación Hidrográfica Miño-Sil e o 50% a Diputación, que ten hasta decembro do 2020, orzamentariamente das anualidades 2018 e 2019. Os acordos que habería que adoptar serían, primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a Deputación de Ourense e o Concello dos Blancos para financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras do proxecto de mellora da capacidade de desaugadoiro do río Airoá nos Blancos, Ourense, consoante as seguintes cláusulas que nos explicará o señor secretario do convenio. E segundo, o tratarse dun gasto plurianual, comprometerse ao cumprimento do réxime financiero proposto co compromiso de incluir nos orzamentos xeral da Diputación para os exercicios 2018 e 2019 a cantidade correspondente para asumir as anualidades do gasto indicadas. A palabra ao señor secretario. Sí, gracias, presidenta. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, pouco que engadir o informado pola presidenta. O obxecto do convenio son as obras que se recollen na cláusula terceira, que son as previstas no proxecto de mellora da capacidade de desaugadoiro do río Airorá no Concello dos Blancos, que está redactado o proxecto pola Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, que consiste na execución dunha nova oba de paso sobre o referido río mediante a construción dun marco de formigón con dimensións axeitadas para permitir o correcto desaugadoiro do río o seu paso por ese punto en condicións de seguridade en función das cargas que hai habitualmente por esa vía. En canto ao financiamento, como xa se explicou pola presidenta, é a dúas partes entre a Confederación Hidrográfica e esta Deputación, coas anualidades que aparecen no clausulado 2018 e 2019 para facer unha inversión total de 109.000 euros. E, ademais, eso, de aprobar o clausulado do convenio, como se trata dun gasto plurianual, pois trataríamos de aprobar tamén no pleno o compromiso de incorporar para o presuposto ou prever no presuposto de exercicio 2019 a cantidade que aparece no cadro de financiamento. Moi ben, moitas gracias. Algúnha aportación por parte dos grupos? Non? Pasamos entón a votar este convenio entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a Deputación Provincial de Ourense e o Concello dos Blancos. Votos a favor? En contra? Reserva? Moi ben, moitas gracias. Punto número 3, outorgamento da medalla de ouro ao doutor don Luís Rodríguez Míguez. Bueno, pois aquí hai unha proposta da presidencia que data 12 de decembro do ano 16, donde se incou o oportuno expediente para otorgar a medalla de ouro a título póstumo ao doutor Luís Rodríguez Míguez, para o cual designouseme a min como instructora do mesmo. E o que se trata é este profesor universitario, escritor galego, tendo en conta as achegas feitas e o gran labor desenvolvido no eido da investigación e promoción do termalismo contemporáneo en Galicia. Recibíronse cerca de 300 adhesións. O doctor Míguez foi membro do Consello Termal de Ourense, foi xefe provincial de Sanidade de Ourense, director de Saúde da Delegación Territorial de Ourense, director xeral da Saúde Pública, ademais de profesor no Departamento de Biología Funcional e Ciencias da Saúde da Facultade de Ciencias do Campus de Ourense. Tamén foi académico da Real Academia de Medicina, foi tamén membro da Cátedra de Hidroloxía Médica da Facultade de Medicina de Santiago e vicepresidente da Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría. Publicou numerosos libros, todos relacionados co termalismo, impulsou diferentes cursos e conferencias, moitos deles no Carballiño. Tamén, a partir do ano 97, que a creación da Feira do Termalismo, as súas xornadas técnicas, participa activamente como membro do Comité Asesor de Espourense da Real Academia de Medicina e Cirurxía de Galicia, e no ano 2009, que a creación da Cátedra de Hidroloxía Médica na Facultade de Medicina de Santiago, co seu nomeamento como codirector, recibe numerosos premios e recoñecementos pola súa traxectoria profesional. Entón, bueno, o que se pretende con este acordo o que dio o acordo de otorgarlle a medalla de ouro da provincia a título póstumo ao doctor Luís Rodríguez Míguez pola súa contribución e relanzar a maior singularidade que ten Ourense, a súa riqueza termal, posto que foi todo no termalismo da nosa provincia, e recoñecer
pois esa ourensanía a este compostelán de nacemento, pero ourensán por convencemento, non? Entonces, pois, tedes a palabra aos grupos se queredes facer algunha intervención. Sí, Armando. Marxen do espírito crítico con que tratamos a veces o asunto termal nesta provincia e o tratamento que se lle dá desde as institucións, a marxe deso, a figura de Luís Rodríguez Míguez, pois, independizámola de todo eso, valoramos o seu traballo, tratámoslo e coñecímoslo bastante, e votaremos a favor desta proposta. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Algúna outra intervención? Sí, Ramiro. Nos tamén dicir que tamén vamos a apoiar e vamos a votar a favor da proposta. Moitas gracias. Isabel. Bueno, eu no que me toca como compañeiro, moitos encontros no tema do termalismo sí que podo defender a través do Colexio Médico Colexial, que estuve cando vivía daquelas 16 anos na directiva do Colexio Médico e vocal de Medicina Hospitalaria. Teño que reafirmarme que é unha ben merecida, un ben merecido reconocemento e que foi un defensor acérrimo do termalismo como terapia, se podo decirlo. Un reconocemento ben merecido para don Luís Rodríguez Míguez. Pois moi ben, o meu agradecemento a todos os grupos por a unanimidade e o vosso respaldo a favor desta medalla de ouro a título póstumo ao doctor don Luís Rodríguez Míguez, co cual entendo que xa está votada e por unanimidade de todos, pois así será a proposta ao pleno. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, que é a moción de democracia ourensana relativa á creación e mellora de infraestructuras destinadas ao termalismo e a finalizar a actual política de gasto en publicidade termal mentres non se dispoña das infraestructuras necesarias que avalen o dito gasto. Ten a palabra o autor da moción. Gracias. Bueno, xa fixen un pouco referencia ao tema na miña intervención con relación ao punto anterior. Efectivamente, adoitamos a ser críticos coa xestión que se fai dos recursos termais desta provincia desde as institucións. Tamén vou dar, por suposto, por leídas o contido da moción, e por simplificar, pois vou pasar directamente a ler as propostas. Que a Diputación Provincial realice os trámites oportunos para elaborar, presentar e financiar un proxecto para dotar de infraestructuras necesarias para o acceso, uso e disfrute en condicións dos usuarios das instalacións termais da provincia, establecendo as colaboracións oportunas tanto co Concello de Ourense como cos demais da provincia que sexan procedentes. O segundo punto sería que a Diputación Provincial termine coa actual política de gasto institucional en publicidade do termalismo mentras non se dispoña das infraestructuras necesarias e unha red de servicios de calidade que permitan que a oferta turística termal sexa unha realidade tangible e rentable que xustifique dita inversión publicitaria. Nada máis, gracias. Gracias. Algúnha intervención por parte dos outros grupos? Sí, Adolfo. No, simplemente decir que nós neste punto vámonos a abster. Alguna outra intervención? Pasamos entón a votar este punto, esta moción de democracia ourensana. Votos a favor? En contra? Reserva? Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 5, moción do Grupo Socialista sobre o ciclo da auga. Ten a palabra o autor da moción. Sí, boa tarde de novo a todas e a todos. Simplemente vou fazer un comentario antes de despois de ler a exposición de motivos só os primeiros párrafos. Dice que no pasado pleno do mes de xaneiro do ano 2017 xa se alertou da situación do baleirado e xestión de lodos das fosas sépticas dos concellos da provincia, así como da necesidade de reformular tanto este convenio como da asistencia técnica para o control e mantemento das depuradoras con patas. Naquela ocasión xa se demostrou que os convenios existentes resultaban pouco atractivos por excesivamente costosos para que os concellos aderisen. E co tempo vemos como esta situación foi a máis. Bate dicir que na actualidade o convenio de limpeza de fosas están adheridos 6 concellos, dos cales hai un, o Irixo, que non se teñen dado continuas queixas das verteduras de algunhas das fosas sépticas nas proximidades do río Viñao e do descontrol municipal con respecto da xestión e limpeza destas fosas. E tamén dicir
que despois a maiores destas máquinas que se puxeron, destas depuradoras con patas, que foi mediante o plan Daredo, é un dos motivos polo que traemos tamén aquí esta moción, é que entendemos que é demasiado gravosa pos concellos. Eu falo por experiencia propia, nós temos dúas no concello, e a verdade é que, sobre todo, o coste eléctrico resulta moi gravoso. Polo cual, resumindo, unha proposta de acordo que se elabore un estudio que analice o ciclo da auga nos termos nos que foi aprobado no debate do Estado da provincia de novembro de 2017 e se dé cumprimento a todos do contido desa proposta e que se rebaixen as achegas que realizan os concellos tanto no relativo ao control e mantemento das depuradoras como no baleirado e xestión de lodos das fosas sépticas, así como na xestión das instalacións de produción e distribución de augas de consumo humano. Moitas gracias. Algúna intervención por parte dos grupos? Ninguna. Pasamos entón a votar esta moción do Grupo Socialista sobre o ciclo da auga. Votos a favor? En contra? Reserva? Moitas gracias. Punto número 6, mocións de urxencia, non me consta. E punto número 7, rogos e preguntas. Algún rogo ou algunha pregunta? Ninguna. Damos entón por rematada esta comisión. Moitas gracias.